que veo a Un de policía. cada 4 coida aos seus netos. Máis golfiños, baleas, un negocio en auxe. Pertence a un non O naxe. 90% das avós En Ferrol, analizando esta que teño as miñas costas a praza. Familia, un sofillo. varios días a semana. Meu pai estaba enfermo. Eu con 7 anos pois choraba porque claro, na miña casa había moita falta e choraba, quería ser home para ir ao mar. Tuve que ir a Suecia a coller o barco. Estábanme 3 meses para aprender inglés ou noruego ou as dúas cousas. Eu tiñame que saber arreglar con eso. Pois eu aprendín. Aprendeu iso e aprendeu moitísimas máis cousas. Esta semana, nesa sección que se chama En Profundidade, que nos gusta tanto, estamos reencontrándonos con persoas que nos impactaron no seu día. Esta muller é unha desas persoas. Gloria Lijó vive en Ribeira, ten logrado prácticamente todo o que se propuxo no seu día. Foi, por exemplo, a primeira galega que se enrolou nun barco de pesca de altura. Hoxe recuperamos a súa historia con unha conversa maravillosa na que nos conta como foi traballar, vivir nun mar de homes. Eu non fun supermuller, nin fun, nin son. Eu son unha muller que o que quero consigo. Inda que me costa o que me costa. Meu pai estaba enfermo. Eu con 7 anos pois choraba porque claro, na miña casa había moita falta e choraba, quería ser home para ir ao mar. Conseguino sin ser home, o sea que, sabes, penso que deben de ser a primeira de Ribeira que fixo máis ou menos esa exploración, porque eu todo máis lexos que fora era a Santiago por enfermedad. Tuve que ir a Suecia a coller o barco. Dábanme 3 meses para aprender inglés ou noruego, ou as dúas cousas. Eu tiñame que saber arreglar con eso. Pois eu aprendí. Que anduve casi 12 anos navegando en barcos noruegos, e bueno, pois foi unha experiencia preciosa, eu volvería a repetir. Cando voltamos para quedarnos os dous. Claro, porque o que quería era iso, ter aquí unha vida para que eu e máis o meu marido pudésemos estar cas fillas. Para iso nos fomos nós polo mundo, sabes, para que as nosas fillas non lle faltase nada de nada. E pudesen estudiar o que eu non puden facer que fixeran elas. Eu perdi a niñez das miñas fillas, foi o único que choro. Xe é moi triste deixarse unha de 3 e outra de 4. Gracias que tuve unha miña nai e unha irmán e un cuñado que me atenderon, que mi madre querida, pois senón eu non podía ir, non tiña onde ir. Pero eu despois, como estábamos facendo un barco, pois eu o que quixen foi enrolarme nun barco de pesca. E fun 5 anos a Marruecos nun barco de pesca. Que idade tiña? Cando fun a Marruecos, 42 anos. Xa andaba ao mar e eu non sabía nadar e min eso facíame moito daño, dábame vergoña e tiña moito complexo de non saber nadar. Decidime ir a aprender e aprendín. Que tipo de traballo tiñas que facer? Como un home, igualito, idéntico. Coller unha caixa de 26 kilos ou de 30 de carnada, a abrir a barriga aos peixes, a alistir, a poñerlle o sebo nos anzuelos aos palangres. Igualito un home, eu ali non tuve preferencia, ni a quixen, se me viña, saca Gloria que che collo, non, eu aquí vou cobrar como ti, así que cada un ten que sacar o seu. E Gloria, agora estás xubilada, pero tampouco paras. Non paro nin debo parar, é como a min todas. Non que traballemos, que non podemos nin debemos, pero axudar algo, sí. Non se deixar no sofá tamén a ver a Telecinco tamén. Mira que mar, mira que cousa bonita, mira. Ai, Dios mío. Son unha presidenta da terceira edad, estou moi contenta. Cando se pode ir de excursión, levo as de excursión, cando non se pode, quedamos na casa. Escribo poesía, escribo algunha cousiña máis que poesía tamén. Jaibotiña, pousa na pedra pateira, xa ves o faro de rúa, estou cerca de Ribeira.